Sonido, dentro, sonido. Toma 1, escena 1. Bos días a todas e a todos. Despois de varios paróns, despois de varios aprazamentos por culpa da pandemia, por fin podemos anunciar que volve a arrancar o programa Ponte Andadas, un programa que xa ven de tempos atrás cun un máis que notable éxito, diría que cun un sobresaliente éxito de participación. Ponte Andadas é un proxecto co que se pretende visibilizar e dinamizar, sobre todo, a aquelas persoas ás que lles gusta caminar ou ás que teñen intención de recuperar esa actividade física que se perdeu en parte durante a pandemia e que, ademais, pretende axudar a coñecer o que é o noso entorno, a nosa contorna, unha contorna privilexiada, tanto no urbano como no periurbano, como no rural, e que a veces, por tela tan cerca, acabamos descoñecéndoa. Este proxecto, que xurdiu xa fai tempo e que está liderado por Natur Galiza e por Juan Romero e Javier Piñeiro, que me acompañan hoxe aquí, pois se engloba agora dentro do que é o proxecto xeral de A Vida é Movernos. A Vida é Movernos naceu en xullo, cando xa as cousas empezaban a ir un pouco mellor e nos permitían facer algún tipo de propostas, coa idea fundamental de ir recuperando os hábitos saudables de vida en todos os sentidos, tanto na actividade física como tamén no apartado emocional, un apartado bastante dañado durante a pandemia, igual non se ve tanto, pero sí que hai un desgaste emocional moi importante, e a partir de xullo iniciamos unha serie de proxectos que non vou enumerar porque xa son de todos coñecidos, cos cuales pouco a pouco vamos intentando animar a xente. Ponte Andadas nace ou volve, despois destes dous aplazamentos, coa idea de integrarse en A Vida e Movernos, pero con moito máis que con esa idea. Nace coa idea de ser un dos apartados estrela do programa A Vida e Movernos. Fundamentalmente porque é capaz de atraer a un número importante de xente, é capaz de atraer a un número moi variado de xente, de todas as edades, de todas as condicións, e porque supón unha visibilización da necesidade de recuperar esos hábitos saudables. E así, coincidindo, ademais, coa clausura da Feira da Saúde e do Benestar, que é o punto culminante deste proxecto da Vida en Movernos, coincidindo con esa clausura, este domingo terá lugar a primeira das rutas, que non será a única, porque haberá ao longo deste ano, hasta novembro, haberá 5 rutas máis, hasta deste domingo, e 4 rutas máis. O cual queremos, evidentemente, que Ponte Andadas, con todas as prudencias, con todas as restriccións, con todos os protocolos que hai que tomar, volva a ser ese elemento tan importante que foi no pasado e anime a moita xente a salir á rúa, a camiñar e tamén, como non, a empatizar, a socializar, a falarse, a verse, a botar unhas risas xuntos, algo que a pandemia a veces nos privou, e que a veces é tan importante o exercicio físico como a paz mental, encontrarse ben con un mesmo e volver a ver a eses amigos ou amigas que facían meses que non se veían por culpa da pandemia. Por tanto, cumpre un papel fundamental, e estábamos desexando, o saben, que o intentamos por 2 veces, intentamos sacar adiante o proxecto por 2 veces, e as 2 veces a pandemia parece que conspirou contra nós para empeorar e botarnos atrás. Agora, xa con unha situación moito mellor e con unha meteoroloxía tamén fantástica para poder camiñar, iniciamos este proxecto. E eu quero agradecerlle aos organizadores, porque sei que levan facendo un traballo impresionante para que esta actividade, que non é fácil, porque estamos falando de centos de persoas, pois que este traballo poida salir adiante, que vai a salir ben, seguro que vai a salir ben.
Por a miña parte, nada máis, simplemente o agradecemento, animar a todas as persoas a que se vayan anotando as rutas, porque van a pasar ben, van a descubrir sitios fantásticos e, ademais, pois eso, van a botar unhas risas e van a pasar pois un rato, unha mañá moi agradable, non? Que é o que se trata neste caso tamén. Bueno, e por a miña parte, nada máis, deixo-vos agora cos sospechosos habituales para que fagan a explicación de como vai a ser este programa. Juan, por favor. Bueno, bons días a todos. Volvemos outra vez con Ponte Andadas, con esta actividade que realmente levamos demandando, como eu creo que todo o que vou decir, ou que vou encaixar un pouquinho xa o dixo Tino, porque realmente falou casi de todo, non? Eu simplemente vos quero comentar que isto surxiu un pouco para que a xente faga deporte, se socialice, como el ben di, e pase unhas mañás do domingo desde as 10 de mañán hasta 1:30, 2, que é o tempo que normalmente se fan nas rutas. Son rutas sencillas de aproximadamente 10 kilómetros, porque intentamos tamén que nos foran moi grandes agora co tema do COVID, pois que a xente retome outra vez e que non sean rutas nin moi complicadas nin moi largas, e que sea accesible pois a todo o mundo. É dicir, nos traballamos dunha forma na que alguén poda andar máis e outros poidan ir en diferentes segmentos da andaina e que sea agradable e atractiva para todo o mundo, non? Temos que aplicar de momento o sistema COVID que aplicábamos, saldrán en grupos de 20 persoas con un monitor en cada grupo. Na primeira é onde tuvemos un pouco máis complicado, porque isto xa viña heredado, como ven, dentro de dúas cousas, 2 veces intentou a inscripción, e había xente que, sobre todo a primeira, xa estaba anotada. Entonces, claro, hubo que respetar, é dicir, se querían seguir asistindo á ruta ou, se se daba de baixa, que podía ser por algún motivo, e darlle cabida a outra xente que está. A primeira, pois, xa está prácticamente con 200 persoas, antes eran 300, agora co COVID rebaixouse a 200, e realmente xa está coberta. As outras, como na primeira, que foi 3 días antes de que empezara a ruta, realmente se suspendeu, pois é o que hai. Non podemos partir de 0, porque non hai esa posibilidad. Pero as outras 4, si se pode seguir anotando a xente, porque aí si hai plazas, non? Entón, o que si tratamos, coordinando co Concello, co Servizo de Deportes e coa Consellería de Deportes, é que as rutas teñen un pouco de continuidade coas que o Concello no seu día xa trazou nalgúnas zonas. Entón, que empalmen unhas con outras, é dicir, son por todo o Concello, pero aproveitarse, pois, agora vou vos a decir que rutas son, que nomes teñen esas rutas, e realmente os días que son, non? Empezamos o día 19, con Bora Mourente, o 19 do 9, que é polo Lérez. A segunda ruta é o 10 do 10, Salcedo Cabanas, polos Gafos, por esa zona. A terceira, o 24 do 10, aí tocamos Montes pola Fracha. O 7 do 11 tocamos o Pontillón do Castro coa ruta do embalse. E despois, o 21 do 11, o Parque Forestal da Tomba. É dicir, que lle damos un pouco recorrendo o perímetro do que é a cidade, bueno, con boas vistas, con rutas, xa vos digo, que accesibles para todo o mundo. Agora, Xavi Piñeiro vos explicará un pouquiño o que é realmente a dificultade da ruta e por onde van, non? A grosso modo, estamos supercontentos porque a xente o que desea é facer deporte, un deporte que non sea, porque aquí todo o mundo parece que se preocupa dos que van ás Olimpiadas, non? Hai outro grupo de xente, sobre todo mulleres, porque se vedes o segmento que se utiliza a xente que vai a rutas, pois ao mellor un 80% ou un 75% son mulleres. E dunhas edades, pois, para nós moi importante ese tipo de edades, de 40 anos, 45 anos para arriba, hasta 70, 80 anos vai a xente, non? Entón,
nesa mestura de xente, pois vai, efectivamente, hai homes tamén e hai nenos. Entonces, eso todo para nós é moi importante, mover a xente, que a xente pois fluya, que teña un pouco de inquietud a hora de facer deporte e o que charlar cos amigos, contar as súas inquietudes, eso é moi importante. A partir de aí, pois, pouco máis que contar. Despois, se queredes facer preguntas a que queirades, pero vou vos deixar aquí nas mans de Xavi Piñeiro, que el vos vai explicar un pouquillo en que consisten as rutas e cal é o seu trazado. Moitas gracias. Hola, bons días a todos. Bueno, gracias por as vosas palabras e a explicación, que a verdad que eu tamén quería incidir ou resaltar o tema de que este proxecto abarca a un segmento de idade moi amplio, desde nenos hasta xente moi maior, pero o que máis nos gusta dele é que realmente xente para a maioría das actividades non son accesibles, xente dunha idade bastante avanzada, pois está participando e disfruta realmente desta actividade. Bueno, encántanos ver como disfrutando do monte, das paisaxes e de facer deporte en grupo, non? Falando propiamente das rutas agora, a primeira que empezamos este domingo, o día 19, pois empezamos por Bora facendo un recorrido que vai polas dúas marxes do río Lérez, unha parte moito máis transitada e habilitada como é a ruta do Lérez, a senda do Lérez, e aproveitamos tamén a outra beira, que é menos coñecida, pero conserva unhas características de estar moi natural. Ten, a verdade, que muiños, ten praias, ten zonas que a xente, pois, ao pasar vai se sorprender porque son descoñecidas, a pesar de estar aquí moi cerquiña de Pontevedra, non? A segunda ruta que facemos, pois, queremos tamén, aparte, esta ten unha ventaxa dos Gafos Salceo Cabanas, que podes acceder e empezar desde moitísimas zonas da cidade, o sea, salindo, pois, como vamos a ir desde a zona de Mareantes, o acceso á ruta a través do Gafos podese enlazar desde todas as partes da cidade, non? Tamén unha ruta cómoda, sin desniveis, ten o encanto do río Gafos, cas súas curviñas e a súa zona pois máis natural. Outra parte a destacar tamén que aproveitamos un tramiño do Camiño de Santiago que sempre está animado e que, bueno, esta actividade eu penso que vai enlazar moi ben coa xente que ven peregrinando e nos que facemos habitualmente este tramiño, pois caminando, pois disfrutamos a menudo del, non? A terceira ruta que vamos facer, xa estamos aproveitando ademais todos os cambios, as melloras que se fixeron na fracha, pois en teoría pode parecer que a fracha que bueno, vai ser unha ruta moi dura ou con uns desniveis pois grandes, pero como partimos da zona alta desde o mirador, é tamén asequible a calquer tipo de edad, de estado físico, non vamos a ter dificultades porque hemos buscado un tipo de rutas que non foran moi exixentes, que poideran disfrutalas calquer tipo de persona. Home, hai que estar un pouco habituado a camiñar esas distancias de 10-12 kilómetros, pero que non necesitan físicamente unha gran preparación, non? Esta ruta da Fracha a min encántame pois polo paisaxe, a contorna, bueno, todo o dominio que tes do Concello de Pontevedra desde a lei arriba, que disfrutanse as vistas maravillosamente. Como decía, as actuacións que se fixeron por parte do Concello ali, a verdad que damos a oportunidade que a xente as coñeza e as viva de primeira man. A cuarta das rutas, vamos a outra zona completamente distinta do Concello, que é o Pontillón do Castro. Faremos un primeiro tramo da ruta ao redor do embalse, do Pontillón, do Encoro, adentrámonos un pouco na zona máis de monte que ten esa parroquia de Pontevedra,
con outras vistas tamén maravillosas da ría, un dominio pois sobre o tramo final da ría, que vamos moitísimos kilómetros mirando de frente, e vais a disfrutar moito porque vas entretido. É unha ruta que ademais é moi fácil de facer polo terreo, no? Que son pistas pois cómodas, amplias, non hai que ir moi pendente das zonas onde vas pisando. Todas en xeral, pero esta sobre todo, son rutas que non teñen moita dificultade, nin de dureza, nin tampouco pois de técnica en canto a ir pendiente dos terrenos polos que se discurre, no? E a última das rutas que xa faremos, pois, entrado o otoño, xa casi o inverno, aquí no Parque da Tomba, que eu penso que a maioría de nós, como pontevedreses, non o disfrutamos o suficiente, e danos tamén un contraste de Monte de Ribeira, de bosque autóctono na parte inicial, e arriba, pois, disfrutamos da vista de todo o Concello de Pontevedra, da ría. Hai varios miradores naturais moi ben habilitados e agora mesmo están para disfrutar ali en familia, pois calquer momento que teñamos dos fines de semana ou así, porque está para pasalo en familia. Ten ademais un patrimonio pois como os petroglifos, ten unhas plantacións que se han feito de plantas e árbores autóctonos, que penso que debemos poñer en valor ahora mesmo, non? Bueno, pola miña banda é todo, non sei se tenes... Sí, perdón, as rutas son todas circulares, comenzan e rematan no mesmo punto, para comodidade da xente que participa, que bueno, o desplazamento, os vehículos, e tamén con fácil acceso e fácil aparcamento en todas elas. Si queredes facer algunha consulta, algunha preguntiña que... Ademais de que sexan grupos de 20 persoas, que outras medidas COVID se van a tomar? A xente ten que ir con máscara de cara, vale para todo? Mira, o tema dos grupos, independente das outras medidas, pero o tema dos grupos é precisamente para intentar manter as distancias. Todo o mundo vai ter que levar mascarilla obligatoriamente, non se pode rebasar os monitores para evitar que se xunten un grupo con outro e haxa máis persoas. Cada grupo, pois, a medida que van recepcionándose pola organización, vais anotando e identificando que persoa vai en cada grupo, bueno, en caso de haber algún positivo, pois realmente ter xa os contactos claros, e que non haxa, bueno, que molestar a todos os participantes porque han ido aillados, non? Estos estarán nun circuito cerrado, cando entren adentro, pois xa están a nosa disposición e van pasando por 2 ou 3 puntos onde os anotamos, onde habrá geles para desinfectarse, onde a mascarilla é obligatoria, e pasarán ao último punto os 20 persoas que saldrán aos 5 minutos, pois entrarán outros e así sucesivamente. Unha vez que nos recalcaremos moito fora dese recinto que efectivamente teñan distancias de seguridade, pero dentro efectivamente van a ter que cumplir a nosa normativa que temos un pouco estipulada para estes casos. Ya temos experiencia, porque no que a pandemia pois xa fixemos entre unha e outra algunha delas con este plan, xa fixemos andainas con este sistema, entonces nos funciona moi ben e pouco vamos a variar, efectivo. En grupos a xente seleccionase polo nivel que teñen agora? Sí, nos ao chegar o que facemos, espallamos a xente e explicamos un pouco pois, que máis anden, por favor, que vayan pasando nos grupos para que non se queda a xente moi espabilada, moi habilidosa, entonces xa se conocen moita xente, entonces van pasando, porque van grupos de amigos, ou entonces se van metendo, físicamente tratamos de que estén un pouco parexos, os monitores van moi atentos e se alguén tuvera algún tipo de problema, como hai ambulancia e todo eso, pois non hai ningún coche de apoio, pois se pasa calquer cousa, ou alguén se cansa, ou ten algún tipo de problema. Sempre hai accesos ao que nas rutas as que nos baixamos por se hai algún tipo de problema, claro. A ruta de Cerdanyola cantos kilómetros ten? Esta ten 10 kilómetros. 10 kilómetros. As máis longas como teñen que
Pero, disco. Pois mira, temos un correo puenteandadas@gmail.com. Ahora vos facilito o No, correo, o sí. teléfono. Un teléfono móvil. Se queredes facilito para que o publiquedes. Claro. As redes sociales, funcionamos un pouco así. Realmente o que funciona aquí moito é o WhatsApp e o Facebook porque a xente no seguimento que traballamos é un pouco o que facemos. Se o metes en correos e se o metes a veces en páxinas, pois xa depende do neto ou da outra persoa para que. Entonces, o que tratamos é de que haya 4 ou 5 posibilidades de que a xente se poida inscribir e que sea fácil para todos. Sí, e na página do Concello tamén está, Sí. na página do Concello tamén está a información na que ven o correo e o teléfono de contacto, que se pode facer iso por WhatsApp, correo ou teléfono directamente. 200 persoas. Sí. Antes eran 300, pero co tema COVID, pois, chegamos á conclusión que 200 é un pouco a idea manexable de Sí, sino tamén controlar. o salir en grupos de 20, si vamos espaciando de 5 en 5 minutos cada grupo, faríase moi larga no tempo para xente sobre todo que chega que ten que agardar a súa saída. Por amiga ou por quen sea, pois se faría un pouco pesado. Moi ben.